Vilas morenas de abril, carabéis floridos, amantes da poesía dando no cravo, defensoras da propiedade intelectual cuxo día se celebra hoxe, ourensás na Coruña, feministas, seducidas polas montañas do Nepal, lectoras de altura. Enganchados aos podcasts, expatriadas de toda condición, opositores precisando un respiro poético, lectoras descalzas que apenas fican inmóviles, navegantes online, convencidas de que a poesía é segura, comprometidos co verso presencial, visitantes, despistados, amigos e amigas. Benvidos, benvidas á sexta sesión de Poetas de Inversos neste seu 12º curso consecutivo. Como sabedes, o peche das fronteiras portuguesas impediu que celebrásemos a nosa lectura do pasado mes de marzo, polo que este será o primeiro trimestre non con 3, senón con 4 recitais. Grazas ao Concello da Coruña, patrocinador deste programa, por demostrar que sempre hai alternativas que salven a cancelación da cultura. Nesta ocasión, a primeira das citas primaverais co mellor da poesía en galego e do resto do mundo lévanos ata Ourense e ata un país no que nunca recalou a nosa ollada nestes 12 anos de xeiras poéticas, o Nepal. Arantxa e Itixa comparten a forza moza dos seus versos, as súas orixes terra adentro, a forte conciencia feminista, unha visión da poesía como ferramenta de intervención contaminada de mundo e salferida de cultura popular, da alta e máis da baixa, expresividade, busca da interlocución, identidade. Todo iso comparten. Tamén algunhas temáticas de algúns dos poemas que se van a escoitar van a ser fermosamente semellantes e aliñadas. Tamén a experiencia vital de ter vivido en distintos países, de alimentar proxectos culturais de corte feminista ou de facer parte de eventos literarios. Pero comecemos pola que naceu en 1989, na cidade de quentes torrentes baixo a pel. Arantxa Nogueira herdou tamén un pouco dese xeito apaixonado de mirar a arte, de mirar a vida. Equipada con el, licenciouse en xornalismo. Fixo un mestrado en literatura comparada e crítica cultural, ademais do de educación, iniciou unha tese de doutoramento e na actualidade prepara oposicións ao ensino secundario. Curiosa, impenitente, inqueda, exploradora, viviu en cidades como Porto, Madrid, Sevilla, Belfast ou Santiago de Compostela, onde hoxe reside. Comezou a darse a coñecer a finais da primeira década do milenio, editando poemas en revistas e publicacións colectivas como por parte das primeiras Dorna ou Ligueia, así como en festivais e encontros poéticos, caso do Poema Agosto, caso de Cultura que Une, Loro Facu ou Entre Verbas. Será grazas a un premio que tire do prelo o seu poemario debut. Falamos do Francisco Añón de Poesía do ano 2013 por Andar descalza. Pero non vai ser nin moito menos o seu único galardón, senón apenas o primeiro de moitos. O Premio de Poesía da Universidade de Vigo en 2016, o do Concello de Ames, un segundo premio no Xuventude Crea, o Premio Mazarelos da Universidade de Santiago de Compostela en 2017 máis en 2018, ou no ano xa de 2019 o Xoán Carballeira de Poesía. A aquel Andar descalza do 2013 seguíronlle xa outros 4 poemarios dende entón, cada un nunha editorial distinta.
Temos o único lugar onde ficar inmóvil na editora luso-brasileira Urutau, temos Splin en 4 tempos con Toxo Soutos, hashtags para un espazo agónico con Positivas e Dente de Leite, o máis recente, con Xerais. Conta tamén con 3 plaquets, unha autoeditada e 2 en Leite Edicións, máis poemas en antoloxías, revistas e fanzines. Ademais, experimentan a fusión da linguaxe poética coa música, a fotografía, a plástica ou o vídeo. Fondamente comprometida coa loita feminista, Arantxa Nogueira fai parte da plataforma de crítica literaria feminista A Sega. Nós deixamos o campo segado para que pase a facernos gozar co seu traballo poético. Quedades con Arantxa Nogueira. Hai moitos xeitos de romper o silencio. Dicir, por exemplo, hoxe vai frío e acompañalo dunha mostra física, algo parecido a unha aperta solidaria, así cunha mesma, unha sacudida, quizáis un xesto identificativo, son inquedante dunha afirmación sen palabras. Hoxe vai frío. Moitos xeitos de romper o silencio. Chamar por orde alfabético como a forma violenta na que soa un timbre que todo o mundo espera pero que segue a resultar punzante. O xeito no que soa un timbre, a obrigación de desmantelar ese silencio. Moitísimos xeitos de romper o silencio. Os fogos de artificio do comezo da festa e do final da festa, tan prometedores e tan tristes, e tanto ruido, e os cans cheos de medo, e nos pasmadísimas mirando cara ao ceo, tan prometedoras e tan tristes, con tan poucas ganas de volver ao silencio. Pero podería ser ese ou 1000 xeitos. A forma quebrada na que unha crianza mastiga as albóndigas, o primeiro berro de socorro, dixéronme que berrara lume se me collen, porque a xente mira se berramos lume, pero non se berramos axuda. A xente mira como os fogos, prometedora e triste. A canción que entoa a nai dunha nai xusto despois das albóndigas feitas con tanto mimo. A canción a medio saber que tararea, sen querer ser excesiva nunca, con esa discreción que eu non souben imitar, porque as poetas nunca somos sigilosas. Ou a furia da deda máis pequena do pé contra o caixón da mesiña, infinitos xeitos de romper o silencio, unha bomba en Gaza, unha bomba da que non coñezo o son, pero sei que está a romper algún silencio, e unha poeta en Gaza que aproveita ese silencio. O pipi dunha teteira, o Next Station Piccadilly Circus, a forma en que me dis que non me queres, pero que son unha persoa magnífica, o cinismo de calquera caridade. Tantos xeitos de romper o silencio, o momento de quitar o termómetro, o quinto pranto dun bebé na noite e a quinta queixa cansa desa nai na noite. O parabéns para ti, que case sempre está descompasado, pero que necesita imperioso romper ese silencio. Tantísimos xeitos, a celebración dun gol en terceira regional, a ventosa incómoda do bico máis torpe, tan imprescindible, como rasga ese silencio tenso, esa cabina incómoda, os adeuses que se dan con furia e que non son nunca deicalogos.
O escándalo dos adolescentes nunha rúa igual de escandalosa, 1000 xeitos de romper o silencio, o vinilo da Velvet Underground que compraches nun mercado que é posible que inventaras, pero no que sí queremos crer, e a maneira na que eu canto sen saber cantar sobre o vinilo. All the people are dancing and having such fun. I wish it could happen to me. But if you close the door, I never have to see the day again. Porque ese era o meu momento para romper o silencio. Porque aí me concediches o silencio. Como quen escoita o ecoar duns pasos xusto a piques de apagar as luces, como quen entra soa nun teatro e se permite romper o silencio, esa clausura prometedora e triste, esa fachenda. Porque unha poeta pode ser de todo, pero non será nunca sigilosa. Moitísimas grazas ao Centro Ágora, ao Concello da Coruña, a todas as persoas implicadas neste Poetas Inversos por permitirme estar aquí, e moitísimas grazas sobre todo a Yolanda Castaño polo seu tesón, por continuar facendo este tipo de cousas, por continuar facendo este tipo de cousas que a moitas nos salvan, que nos salvaron sempre, pero agora se cadra máis. Moitísimas grazas tamén, Yolanda, por permitirme compartir este evento con Itixa, poder coñecela. E moitísimas grazas a todas vós. Sei que isto é como unha cousa que se di sempre, non? Entón parece como unha frase feita, pero digo en serio. Este caderno onde escribín este poema, que só teño escrito este caderno, é un caderno que, ia dicir levaba a todas partes, porque agora xa o rematei e teño outro que o substituíu. Pero eu sempre levo comigo un caderno, por se acaso algún día saíse un poema. E aquí hai moitas cousas que foron poemas, cousas que nunca van ser poemas e cousas que se cadra algunha vez serán poemas. Despois de escribir este poema, o día seguinte eu vomitei en riba deste caderno. Non foi nada guai, nin nada así post-punk. Foi como bastante desagradable, miña nai rifoume e tiña toda a razón do mundo. Digo todo isto porque eu, cando menos, vivo ser poeta como estar continuamente nun laboratorio destes como de debuxos animados, con bata branca e unha probeta, na que nunca sabes ben se che vai estourar a probeta. Basicamente vives así. E me parece unha pasada que haxa xente como a vos que dedique o seu tempo de lecer a mirarnos, ver se estoura ou non a probeta. Así que moitísimas grazas, de verdade. Grazas. #party. As luces de neón teñen algo de espectáculo. Descalza pola rúa, eu tamén son Audrey Hepburn. Tan bonita, cos zapatos de tacón na man e os beizos fucsia, case libre até que aparece a sombra. Entón, buscar a luz e o portal como unha selva. Entón, móvil na man e atletismo. Eu xa non son Audrey Hepburn. Cada vez que escoito algo, collo as chaves. #selfcare. A mascarilla purificante adorna a cara case perfecta dunha muller moi preto de estar moi triste. É domingo e hai libros, té, gato, subscripción de Netflix, croissants, crema de manteca de karité, 2 cactos, unha orquídea, lenzo, auga de coco, esmalte de unhas granate, unhas 12 fotos e ninguén a quen mandarllas. É domingo e case todo está moi preto de ser unha única cadeira branca no medio do escenario dun auditorio calquera.
preto desa extraña soidade. É domingo, #Sunday Funday, e case todo está tan preto da impureza, case todo así de preto de manchar. #View. Limpo as fiestras por primeira vez coa culpabilidade dunha adulta descoidada, finxindo que hai algo para alén da lixivia, algo que transcende o exercicio, un fonema ou unhas aulas de equitación, algo que poida trasladar a calquera aprendizaxe, un cursiño que me lembre que limpar as fiestras me fará medrar, algo que me recorde o solemne. Limpo as fiestras por primeira vez e deixo as mans rotas de amoníaco. Esquecín preguntarlle a miña nai canto bota en cada balde e agora todo cheira tóxico, a imprudencia coa que comezamos todo o que non sabíamos facer moito antes de aprendelo torpe. Case todo cheira tóxico. Limpo as fiestras por primeira vez baixo a ollada atenta das peciñas, da súa solvencia aparente, do bronceado sobre o corpo pecho. Que había de intervención dentro dos ollos? Limpeza xeral. A cantidade de veces que prometín facer un álbum e así, biblioteca de billetes de autobús, de cordas debuxada e de nomes forasteiros, de postais mercadas ás amigas que marcharon, dos enderezos que non soubemos nunca e as amigas das que non soubemos nunca. E as eternas manchas de blue tack, cando quixemos conquistar o mundo dende aquí, dende as paredes, este templo, e despois a destrucción como unha profecía inevitable, e así as eternas manchas de blue tack e os apuntamentos que non usamos máis e as notiñas que deixabas na repisa nos primeiros días, non deixaches máis e mudamos de enderezo e outra vez blue tack. Pero elas sempre no meu primeiro caixón. Sempre aí, gardándome a saudade. E os libros non devoltos nunha lista de morosas, xusticeiras de nos mesmas, e os libros que non nos devolveron, e as ganas de choralos como a mortes, e os pendentes que foron o agasallo máis primeiro e que non me poño nunca porque doe, as túas fotos de pícaro e as miñas adolescentes cando non sabía canto pode traer o mundo, cando o corpo se sabía unha casa moi incómoda e todo o que iso tamén doe. E os bolis de todas as compras, das listas infinitas de tarefas e do non podo máis, abrázame. E os tickets de promesas de cousas máis millores. E as cartas dun outro amante, como o meu arquivo histórico, por se a pena. Xanela. Aplacar o insomnio sen luz prendida. Fitar dende a xanela, con ese escurantismo. Parecerme a miña nai. Na noite sempre hai algo que palpita. Ás veces, querendo ou sin querer, parecémonos as nosas nais. Eu pareceme a miña nai, ás veces. Últimamente máis. Preocúpame o asunto, pero vou tentar leválo así ben. E entón, máis que pensar que me parezo a miña nai, gústame pensar en cando tiña a miña nai como modelo e referente, pero daquela eu non me parecía moito, non? Era así como unha señora maior de 30 anos, pero maiorcísima, non? No seu momento para min, que era unha miñoca. Así que, aunque ás veces me parezo a miña nai e fito dende a fiestra,
Tamén lle escribín uns versiños daquela outra Arancha. Mamá, non sei se estás no outro lado do streaming, pero se estás un saudiño. Que non pasa nada por parecernos, de verdad. Nada volveu ser igual, mamá. Nin os mesmos lados das estradas que eran infinitas, corredoiras infinitas. Eu xogaba a ser artista no road trip do verán. Cando soaba Juan Pardo, en min sempre era verán. Papá non falaba nunca. Tiña as mans sumidas no volante e eu soñaba con que pasaría se eu puidese conducir ou se a soltase. Naquela calor de coche vello, xogábamos sempre ao risco. E xuntas, no asento de atrás, inventamos unha suor grandísima. Ti eras sempre unha serea e eu case sempre como os gatos. Meu avó berraba, Micho, Micho. Mais sempre soubo que non había posesión. No asento de atrás, mamá, o coliño, a paz da sesta, ese escorzo de abrazarnos. E eu non sabía nada de Macbeth, mamá, nin dos osos raquíticos das aboas na guerra, tampouco das poetas, mamá, e das súas preguizas tristes da súa memoria. Non sabía da cobiza. Só de ti, mamá, só coñecía o teu candor, o teu abrazo, como unha gadoupa amante. No lubricán da nosa praia non había incerto. E como a lúa de verán, eu andaba sempre medio espida e as carreiras. Así, mamá, así aprendías a soltarme con esa preocupación tranquila. E eu, tan promiscua no camiño, tan extrema, todo naquel chándal azul ceo era un propósito rebelde. E o último que vos vou ler, para que non vos canseides de min, é unha das últimas cousas que escribín e que está neste último exemplar de Dorna. É lindo cando volven as cousas, porque Dorna foi unha das primeiras revistas onde publiquei algo e volvín publicar algo agora. E fala da sexta, titúlase a sexta. Se me permitides, eu tamén aquí quero facer unha dedicatoria, xa que lle dediquei a miña nai isto. As sextas poden ser lugares moi terroríficos, porque son lugares silenciosos nos que estamos a soas con nós mesmas. Eu sinto que levamos 1 ano e medio nunha sexta enorme, nunha sexta da que non podemos despertar. Sabedes cando éramos pequenas e nos obrigaban a dormir a sexta? E nós non queríamos, porque era como que eu teño enerxía, eu quero xogar, por que me mandas dormir a sexta? Logo xa te far maior e dis, bueno, pero no momento era bastante frustrante. As sextas, repito, poden ser lugares bastante horribles. Eu quero dedicarlle este poema ás persoas que me axudan a sobrevivir ás sextas enormes que non pido. Algúnas desas persoas están aquí sentadas, Emilio, Lucía, outras están do outro lado da cámara e outras non están en ningún dos dous sitios, pero están. Isto non é un poema semellante a unha postal de Centroeuropa. Isto é un poema sobre un plano cenital. Sobre a cama, unha muller non correctamente centrada, tampouco excesivamente descentrada, unha muller de ollos abertos e unha poeta de ollos abertos. Un cuarto en silencio e a percepción de que algo debería ser tranquilo. Non hai orgullo nesta mitoloxía, non hai ningunha promiscuidade. A sexta
pediría un sacrificio, porque a hora da sesta require un habitar incómodo, como todos os lugares de tránsito. Ne me quite pa. Fora do cuarto, as respiracións compasadas doutras criaturas, o descanso e os ollos abertos da muller e da poeta. Hai moitísima violencia na tranquilidade, moitísima violencia. Pero a muller non se permite o movimento, non hai ruido nin tentativa de ruido, porque ninguén interrompe a sesta dun pai. A muller e a poeta súan sabas de algodón finísimo que non permiten gratitude. A muller ten os ollos abertos, contempla só dúas certezas. A necesidade de alimento e que todo comezo, por definición, trae consigo o poder perderse, que convivir con fantasmas en sabas silenciosas é o castigo que dá a perda e, polo tanto, o castigo que alimentan todos os comezos. Ne me quite pa. A muller e a poeta en plano cenital poderían representar un espellismo, unha calma, unha maternidade, incluso un conxunto cromático perfecto. A espera dun amante, o descanso, o ceo amarelo do inicio de outono, a fiestra aberta, esa canción de Jacques Brel, un triunfo, pero hai algo ontolóxicamente triste na austeridade dunha sesta. E que poderían saber unha muller e unha poeta de gañar? Nunca coñecerían a vitoria, como non permitirían nunca o atrevemento de interromper o sono de calquera pai. Moitas grazas. Ben, pois, dende as beiras do Miño, imos movernos agora ni máis ni menos que ata os altos cordais do Nepal para poder asomarnos á primeira voz que chega a poetas dinversos dende ese país xusto situado entre a India e o Tíbet. Itisha Giri naceu no seo dunha familia de orixes tanto nepalís como indias, foi educada en inglés e ese é tamén o idioma que emprega na súa escrita e propostas de comunicación. Ela tamén viviu en varios países e reside actualmente en Madrid. Dende alí permanece constantemente conectada ao pulso político, social e cultural do seu país de orixe e contribúe tamén a publicacións periódicas de outras latitudes. Así, textos desta poeta, tradutora e editora viron a luz en revistas como La Lit, que é de Katmandú, The Aerogram, que é de San Francisco, Estados Unidos, ou Of Nepalese Clay, tamén de Katmandú. De feito, na actualidade traballa como editora adxunta de poesía para a mencionada revista literaria La Lit, Katmandú, onde, por certo, lembrábamos, teñen visto a luz poemas de algunhas das novas voces poéticas do noso país. Giri ten participado en manifestacións culturais internacionais de carácter poético, como o Festival de Poesía da Mediterránea en Mallorca ou no Obradoiro Internacional de Traducción Poética con Barqueira e Remador, da illa de San Simón, na ría de Vigo. Traducida ao maltés, o árabe, o letón, o portugués, o catalán e o galego, froito da súa participación nos dous proxectos que vimos de mencionar, Poemas de Itisha acadaron versións galegas, nomeadamente, da autoría de Suso Muiños e Gonzalo Hermo, que son precisamente as que imos ter a honra de interpretar esta tarde. Nesta ocasión non son autora, pero será un absoluto orgullo para min poñer voz a esas traducións. De feito, todos os poemas traducidos por Gonzalo Hermo foron publicados no volume colectivo A alegría que emana despois do cativerio, publicada no selo CIES da Deputación de Pontevedra no pasado outono. Terédela o voso dispor aí no hall
fornecida pola librería Berberiana a carón de outros grandes poetas de outros países de Europa e do mundo. Unha pequena xoia traducida ao galego que vale moito a pena. Este libro galego, de todos os xeitos, non é a única antoloxía na que aparece publicada a obra de Itisha Giri. Sae tamén noutra británica que compila algúns dos mellores textos sobre o Nepal. The House of Snow. Ela viu a luz en 2016. Por outra banda, e ademais de verter o nepalí ela mesma a autores como o propio Gonzalo Hermo, todo un orgullo tamén, entre outros, no mencionado Obradoiro, traduciu mulleres nepalís como a Niba Shah, mentras traballa nun proxecto de investigación actualmente que procura identificar, traducir e recuperar tradicións poéticas de autoría feminina no Nepal. Moi importante estes traballos de recuperación de autoras moitas veces escurecidas ao longo da historia, non? Neste sentido, compre dicir que Itisha Giri é responsable de These Fine Lines, unha antoloxía de poemas precisamente escritos por mulleres que exploran as súas experiencias dentro do espectro do abandono e da represión. Xa para rematar, Itisha Giri é cofundadora e produtora de Boyu Bayai, un podcast feminista mensual que pon a ollada sobre o panorama cultural e político do Nepal a través dunha lente feminista. Podcast que foi emitido pola BBC, que ven de recibir ademais unha bolsa. A través dos seus poemas postos na súa propia voz e a través das magníficas traducións de Gonzalo Hermo e de Suso Muiños, a quen vai o noso fondo agradecemento, vai ser un gusto gozar das creacións de Itisha Giri. Namaste, good evening. First of all, I would like to say thank you to Yolanda. I was telling her yesterday how her invitation to this wonderful event pulled me out of a black hole where, it just felt like for the last year I've been living the same life every day, and this just sort of helped me get myself out of myself, if that makes sense. Bueno, simplemente estaba dando as grazas por poder participar neste maravilloso evento. Isto sacou uno de algún xeito dunha especie dunha sorte de buraco no que se atopaban, creo que moitas nos atopamos no último ano, cos días iguais, permanentemente iguais nesa inercia e sacala para un evento estimulante. As grazas. Thank you, Yolanda. Thank you, Arantxa, for that beautiful reading. I feel so fortunate to be able to witness it in person. And thank you to this wonderful space for creating this environment and this atmosphere where we can share poetry in person and experience poetry in person. I'm so sorry, Yolanda, I'm making you do this. Bueno, trato de facelo como máis ou menos podamos. Está moi agradecida, moi orgullosa e feliz de poder compartir esta lectura con Arantxa, de poder testemunhar unha lectura tan fermosa e tamén de poder ocupar un espazo tan interesante, tan estimulante como este, nun evento ademais con presencia, non? De poder gozar dele. I shall begin my reading now. On my wedding day, I was made up of rubber fumes, my face plastered with layers of thyme, made of pork belly fat, and people cooed at it as if I were a newborn, reborn as a lookalike in front of the mirror. I sat in front of the fire, burning with the rage of a paper trail of cash spitting ash that stuck to my plastic face on display
for the heads per plate. No día da miña boda, fun maquillada con fumes de caucho. O meu rostro vernizado con capas de tempo a base de touciño e a xente bisbaba amorosamente como se eu fose unha nena acabada de nacer, renacida como unha dobre en fronte do espello. Sentei diante do lume, ardendo coa carraxe dunha fila de billetes a cuspir cinza que se pegou ao meu rostro de plástico exposto para os comensais. When I have a daughter, I will pinch her every day, turn her skin into rhino's hide so she feels no pain when cornered by a stranger's hand at play. When I have a daughter, I will lash her with my tongue so she is ready for it when they call her names. When I have a daughter, I will cover her room with 1,000 wide, open, cut-out eyes so she is used to their gaze. When I have a daughter, I will teach her to disappear into thin air like a ninja so she is never in the wrong place at the wrong time. When I have a daughter, I will teach her of lust and of pleasure so she never feels any shame. When I have a daughter, I will bathe her in milk tinged with acid every day, so when she comes under attack, like a snake charmer, she is immune to the venom and its decay. Cando teña unha filla, beliscareina cada día ata que se lle poña pel de rinoceronte, para que non sufra cando amando un extraño a toque finxindo que xoga. Cando teña unha filla, azoutareina coa miña lingua para que estea lista cando alguén a insulte. Cando teña unha filla, recubrirei o seu cuarto con 1000 ollos recortados, ben abertos, para que se afaga aos ollares dos outros. Cando teña unha filla, ensinareille a luxuria e o prazer para que non sinta vergoña nunca. Cando teña unha filla, ensinareille a desaparecer no ar como unha ninja para que nunca estea no lugar errado, no momento inoportuno. Cando teña unha filla, bañareina cada día en leite cunhas pingas de ácido para que, cando alguén a ataque, ela sexa como o encantador de serpes, inmune ao veleno e a podremia que causa. Building houses. Drive a stake through the heart of the city. Squeeze a square outwards, thrust a spike upwards, own what lies beneath, bury the land's history, its muffled screams with layers of concrete, uproot the trees that line your claim and replace them with steel grills tied together with plastic tendrils. Lay the bricks one on top of the other, one floor at a time, upwards, and then stare down at me colossally. Hammer those nails of lead first into the door hinges and then into my head, every thud, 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 a cerebral point you make every morning as I watch my insides rattle on your cement conveyor belt. Construir vivendas. Chanta unha estaca no corazón da cidade. Gaña espazo cara fora. Espeta un cravo cara dentro, faite dono do que hai máis abaixo. Enterra a historia da terra, os seus berros xordos, con capas de formigón. Arranca de raíz as árbores que lindan coa túa propiedade e sustitúeas por reixas de aceiro amarradas con gaviáns de plástico.
Coloca os ladrillos un sobre o outro, andar tras andar cara arriba e despois baixa a mirada cara a min colosalmente. Martelas escravos de chumbo, primeiro nas bisagras da porta, despois na miña cabeza. Cada pum, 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 un punto no cerebro que faz cada mañá, mentres eu vexo tremer os meus adentros na túa cinta transportadora de cemento. Home. On the streets of Brick Lane, with a sting in my eyes and spring in my step, I smelled fevered hay smoked under the sun of Bastipur. In the shop on Drummond Street, my grandma's kitchen unraveled itself. The tiny corner in Muzaffarpur where eggplants the size of my thumb played touch and go with mustard seeds. The officer's quarter in Begusarai next to the canal turned to Camden in my mind as I watched the red water snakes gliding along, keeping time like the N29. In a courtyard in Spain, under the shadow of the caracoles, a lemon tree interrupted the spread of concrete under my feet, and I was once again in Bastipur, where a blood-splattered goat, disembodied, flapped around as I squinted away its pain. These places from my past are now difficult to tell apart. When I'm asked to pick one, asked where I'm from, I find shelter in the hardened shell on my back made from a wet paste of crushed bones, and like a snail, I feel at last at home. Na casa. Nas rúas de Brick Lane, cos ollos a proer e resortes nos pés, cheirei o excitante feo que se fuma baixo o sol de Bastipur. Na tenda de Drummond Street, revelóuseme a cociña da miña aboa. Aquel cantiño en Muzaffarpur, onde berenxenas pequechas como o meu polgar xogaban a pita con sementes de mostaza. A comisaría en Begusarai, ao pé do canal, tornouse Camden na miña mente, mentres vía serpes de auga encarnadas a fluíren puntuais como a liña N29. Nun patio de España, baixo a sombra dos montes caracoles, un limoeiro quebrou a extensión do formigón baixo os meus pés. E volvín estar de novo en Bastipur, onde unha cabra chea de sangue couceaba decapitada mentres eu viraba a vista. Entre eses lugares do meu pasado, é-me agora difícil distinguir. Se alguén me pide que escolla cal é de meu ou que quede con un como auténtico e verdadeiro, agáchome na endurecida casca das miñas costas, feita da pasta húmida dos meus osos esmagados, e, como un caracol, síntome, por fin, na casa. A survival guide for young girls. I have nothing in common with them, except I was once a young girl, just like them, but I am alive, they are dead. My body is of its shape, theirs of a prey, now dead. Unlike me, they will never get to see an eclipse of a lifetime. Unlike me, they will never spend nights of terror memorizing dates from a textbook or feverish nights remembering every little detail of their first date. Unlike me, they will never again dance at a friend's wedding. Unlike me, they will never again wake up and start their day with to-do lists of all that needs to be done, all that could be done, all that must be done.
Could theirs have been something like this? Move to a big city, go to the MOE, find a job, earn some money, buy a winter cardigan for Mummy. Could we cross everything out on their lists, please? And while we're at it, can we get rid of all cinema halls, food stalls, festive sweets, festive swings? There is no need. We are alive still. They were killed. I have nothing in common with them, but I think I could have taught them how to survive, how to live. They might have listened to me, and they might have gone back in time to be born to parents with government jobs or ancestral property. With that, they could have avoided walking in the streets at night. They could have taken taxis. They would have still had to learn how to like a man or be ignored by one, by not letting their hair grow out too long, for example. But even then, they would have had to avoid phones, televisions, skirts, rope, knives, acid, kerosene, or any blunt object. But they didn't know. I couldn't tell them. I am alive, and they are still dead. Guía de supervivencia para rapazas. Non teño nada en común con elas, salvo que unha vez fun unha rapaza como elas, pero eu estou viva. Elas están mortas. O meu corpo ten a súa propia forma, os seus corpos a forma dunha presa. Agora están mortas. Ao contrario que a min, elas nunca poderán ver o eclipse dunha vida. Ao contrario que a min, nunca pasarán noites de terror memorizando datas dun libro de texto ou noites febrís lembrando cada pequeno detalle da súa primeira cita. Ao contrario que a min, elas nunca volverán bailar na boda dun amigo. Ao contrario que a min, elas nunca volverán espertar e comezar o día facendo listas de todo o que compre facer, o que se podería facer, o que debe facerse. Puideron as cousas, no seu caso, ser así. Mudarse a unha gran cidade, ir ao Ministerio de Educación, atopar un traballo, gañar algo de diñeiro, comprar un cardigan de inverno para mamá. Poderíamos riscalo todo nas nosas listas, por favor. E mentres o facemos, podemos desfacernos de todo iso, das salas de cine, dos postos de comida, dos doces de festa, dos abaneos de festa. Non fai falta. Nós estamos vivas aínda. A elas matáronas. Eu non teño nada en común con elas, pero penso que lles podería ter ensinado como sobrevivir, como vivir. Tal vez me terían escoitado e poderían así regresar no tempo para naceren de novo nunha familia con pais que traballan para o Estado ou que teñen bens ancestrais. Nese caso, non terían que camiñar pola rúa, poderían coller un taxi. Aínda terían que aprender a querer un home ou a ser esquecidas por non deixar medrar demais o cabelo, por exemplo. Pero mesmo así, terían que aprender a evitar os teléfonos, as televisións, as salas, as cordas, os coitelos, o ácido, o queroseno ou calquera obxecto cortante. Pero elas non o sabían. E eu non lle lo puiden dicir. Eu estou viva e elas están mortas. Me Too. Me Too has a strong-armed will, a wild, mean swing for bats and balls, a wild streak for elbowing. Me was given a kitchen set. You can see her flipping omelets. Me Too has muscles to flex, a fiery tongue to spit out action verbs in the active tense. I run, I jump, I fight.
Me wrestled him to the ground. Me was held down. You can see her in a tongue lock, tongue-tied. Me too likes to own a minefield of me, my, mine, eyes, ears, nose, mouth, you, that. I want, I need, I have. Me too wants to be seen, always has her hand up. Me too, me too, me too. Me was given, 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 taken. You can see her disappearing. When me is a she is seen, sometimes heard, sometimes held back. Me is strong-armed, muscled out, in the corner, touched by he, too, she, did, she too? Me too can rule, rouse, rage, ravage. Look at me, me too can be king. Me the blind pawn, me the naked knight, me the still stone-faced rook, me the bishop cutting corners, me the queen, never the king. But me too can kill. Me says the king is dead. He says, she says, we all say, long live the king. Bueno, todo un reto que eses ecos que resoaban do Me Too, se manteñan en galego, pero faremos o que podamos. Eu tamén ten unha vontade de ferro. Un salvaxe certeiro gancho para o bate e a pelota, unha salvaxe capacidade para dar cotoveladas. A eu deronlle un xogo de cociña, podes vela dándolle a volta á tortilla. Eu tamén ten músculos para marcar unha lingua de lume, para cuspir verbos de acción en voz activa. Eu corro, eu salto, eu pelexo, eu tirou no chan, eu foi agarrada por el. Podes vela coa lingua pecha, coa lingua trabada. Eu tamén desexaría posuir un campo minado que é meu, que me pertence, ollos, orellas, nariz, boca, ti. Iso, eu quero, eu preciso, eu teño, eu tamén. Quere que a vexan sempre coa man levantada. Eu tamén. Eu foi dada, foi tomada. Podes vela desaparecer. Cando eu é ela é visible. Ás veces é escoitada, outras illada, paralizada. Eu é intimidada, forzada nun recanto, tocada por el tamén. Fíxollo, a ela tamén. Eu tamén pode mandar, alzarse, enfurecerse, destruir. Mira para min, eu tamén pode ser rei. Eu o peón cego, eu o cabalo nu, eu a queda, a impávida torre, eu o alfil cortando recantos, eu a raíña, xamais o rei, pero eu tamén pode matar. Eu di, o rei morreu. El di, ela di, todos nós dicimos, longa vida ao rei. Thank you. I have to say thank you, Yolanda, with all my heart, and thank you to Suso, and thank you to Gonzalo, who I wish they were here, but my love and gratitude to them for translating my poems, and to Yolanda for reading them. Thank you.
Pois o mesmo, esa mesma gratitude que ela expresaba non só para todos vós, senón tamén para os traductores, para Suso Muiños e para Gonzalo Hermo, desexando que estivesen aquí, o mesmo lle dicimos. Thank you, dear Itisha, Danjabad. Moitas grazas tamén, querida Arantxa, por todos os esforzos, pola vosa comprensión e xenerosidade para coa celebración deste acto na situación sanitaria que aínda vivimos, non? E grazas sempre polo seu compromiso e resistencia cultural a quen o fai posible, a saber, o Concello da Coruña, o Servicio de Bibliotecas, o Centro Ágora, María Esperón, Cristina Meijeiras, grazas tamén ao técnico Óscar Domínguez e a Axencia G polo streaming. Pero, sobre todo, moitísimas grazas a todas e todos vós, público presencial. Sei que custa retomar os hábitos, pero vedes que a cultura é segura, que todas as medidas están postas ao dispor e que é unha absoluta maravilla poder volver gozar destes eventos. Grazas tamén, dende logo, a audiencia virtual a través do YouTube e da web das bibliotecas municipais da Coruña. Grazas por continuar demostrando a vosa lealdade, apoio e dignidade para a cultura. Grazas por seguir dese outro lado que é tamén estar do noso. Este mes, aliñada con ese espírito feminista que atravesou a sesión que celebramos, a librería que nos visita non podía ser outra ca Berbiriana, dende a Cidade Bella. Está no hall, aí ás portas desta sala, a nosa querida Alejandra, son as dúas, hoxe está con nos Alejandra, dende Berbiriana. Non deixedes de curiosear nos títulos que nos achegan destas dúas maravillosas poetas, varios títulos de Arantxa e de Itisha, o único título no que se inclúen poemas dela en traducción, ni máis ni menos que o galego, a carón doutros poetas, todos en traducción do querido Gonzalo Hermo. Grazas, polo tanto, por achegarnos eses volumes. Elas van estar dispostas aí fora a asinar calquera cousiña que vos apeteza e volvemos a vernos xa moi asiña. De feito, o próximo 10 de maio, nun mes que terá poetas de inversos por partida dobre. Estaremos con dous poetas cheos de sensibilidade, tamén conciencia e un fondo coñecemento das tradicións nas que se asentan. Falamos do vigués Víctor Vaqueiro e do iraquí Abdul Hadiz Sadoun. Será como hicimos de aquí a 2 semanas, o día 10 de maio, pero ate entón despidámonos aínda de Arantxa en máis de Itisha con este agarimoso aplauso. Poñemos de pé.